Que tal, señoras e señores? Benvidos a este último programa da temporada do En Xogo Traiñeira. Xa temos os cadros de clasificación que van pasar á historia. Xa sabíamos o campeón na Liga B e esta fin de semana soubemos os campións na Liga Feminina e tamén na Liga Masculina na súa División A. O campeón foi a Megrove. Dale, dale. Aí, velhinho. Boa, chavales, boa. E precisamente un dos seus protagonistas vai a ser un dos convidados no noso programa, Remeiro, un dos adestradores, Pablo Casas. Que tal, Pablo? Boa tarde. Ben, boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa. Gracias. Era o que agardabades? Gañar esta edición de 2015 da Liga Galega? De principio non contábamos ganar, esperábamos estar nos postos máis altos da Liga, pero saleunos así a cousa redonda. Mellor do que esperabades, sobre todo ao principio, sobre todo ese mes de xullo. Sí, coa plantilla corta que tiñamos e tal, pois fomos indo avanzando a temporada e vimos que podíamos estar aí. Pois un dos nosos convidados vai a ser Pablo Casas e a outra convidada, campeoas da Liga Feminina, segunda edición da Liga Feminina, Cabo da Cruz, está connosco unha das súas remeiras, Laura Davila. Que tal, Laura? Hola, moi ben. Boa tarde. Bueno, noraboa tamén polo que vos toca. 6 regatas, 6 vitorias e hoxe unha sétima que non era puntuable, tamén vitoria. Bueno, o mesmo que a Pablo, obxectivo cumprido? Pois é, a ver, o obxectivo non nos podíamos marcar este obxectivo desde o principio de temporada porque tampouco sabíamos se iba a ver a Liga Femenina. Claro. Desde un momento, desde que soupemos, sí. E moi contentas. E non sei que ilusións a partir de agora, porque tamén veremos ao final do programa, hai unha ilusión o vindeiro xoves que non sei se vos vai quitar o soño. Lévanolo quitando desde o principio. Ese sí que era o obxectivo. Contades con estar nesas 4 primeiras na Concha? Sempre hai aí algo que che di, por que non? Bueno, pois agardemos que poida estar Cabo e que tamén poida estar algún representante en categoría masculina e algunha tamén en categoría feminina, porque van a estar Cabo e Chapela en feminino nesa clasificatoria, en categoría masculina, a máis de a Megrove van a estar Mugardos, Ares, Cabo e Tirán. Pero o que nos toca agora é repasar o que aconteceu na Liga Galega e para iso ímonos ir cara a Pobra. A Pobra, que foi epicentro esta fin de semana do remo en Galicia, 2 probas na División A, unha proba na Liga Feminina e, ademais, o play-off. Comezamos coas probas da División A. E comezamos polo que acontecía o sábado, regata en liña. Era unha regata un pouco especial porque non eran 8 participantes desa División A, senón que Bueu xa estaba descendido e Perillo ia ao play-off. Ian ser 2 quendas con 3 embarcacións en cada unha. Pablo, bueno, o primeiro, como estaba o día, como estaba a xornada, moita calor. Moita calor, quizá máis hoxe, pero o día estaba perfecto, un pouquiño vento, bastante agua, que había boa marea. Sobre todo é importante polo tema de calado. Claro. E despois, non sei se cambia a maneira de planificar ou ser unha regata distinta ao resto, o ser, non ser os 4 longos tradicionais, e son ser 6 longos, esforzos de 3 minutos. Sí, sempre buscar un equipo máis lixeiro para poder facer as maniobras máis rápidas e que che flote mal o barco, entonces vai buscar máis velocidade do barco. Bueno, a Pobra, Laura, ti eres da Pobra. Sí. Non sei que o que pensas. A Pobra dominou, polo menos na xornada do sábado, na casa. Non sei como biches, dende fora, tamén vendo como espectadora, a División A. Pois a verdade é que hoxe foi unha das poucas regatas que puiden ver así con calma e tal. Sorprendeu-me moito a Pobra e Ares, porque son dos equipos que vin que este inverno ao longo traballaron moi ben
e que se veu durante todo o verán, que se veron o fruto do traballo. Pois está ben, porque moitas veces destacamos os dous primeiros, porque é lógico destacalos, porque son os que levan bandeiras, pero tamén está ben ese apuntamento. Gustalle a Pobra e Ares. Bueno, voso plantexamento, Pablo, levabades perdendo ou estando por detrás de Mugardos, sobre todo no último mes, digamos que non era ese Amegrove asoballador do principio, non sei se queríades despedir a temporada dun xeito especial, e por iso vos saiu tan boa regata. O que non buscas, a ver, sempre tens que buscar uns picos de forma, o que non buscas é perder. Ti aumentas os entrenamentos durante a semana, pero ao fin de semana sigues indo polas regatas. Ao mellor o último largo quedaste, sabes, faische moi larga a regata, pero sempre intentar ganar. Esta semana xa baixamos os entrenamentos e fomos a pola regata e a quedar con boa sensación. Era algo planificado que nesa primeira quincena de agosto igual estivese o equipo un pouco máis duro, máis pesado? Sí, fixamos así o planteamento. Intentamos aguantar hasta o Teresa Herrera, despois fixamos unha carga de traballo. Sí, unha carga de entrenamento para intentar chegar mellor a final de temporada e bueno, vimos os tempos, mellor tempo, en todos os longos, non sei se é algo que agardaba, ademais moita regularidade. De feito, falámoslo, intentamos antes da regata, pedimos sacar unha diferencia de tempo, casi a conseguimos. Sí, canto pedíades? 20 segundos? 20 segundos. Despois ir metendo largo a largo. Ir aumentando, non quedarse... O sea, foi algo, de feito, foi algo progresivo. Saleu. Bueno, pois aí estivo, non chegaron exactamente os 20 segundos, esta foi a diferenza que lle sacou a Amegrove a Mugardos. Non foron 20 segundos, foron 19, que non está mal. Tampouco está mal. Amegrove 20 minutos e 16 segundos, Mugardos a 19 segundos, Ares a 34, a Pobra a 45, Coruxo a 1.02 e Vilaxoán a 1 minuto e 31 segundos. E imos xa co que acontecía hoxe, cambiaba un pouco a regata porque era unha regata contra reloxo, pero os resultados foron bastante parecidos, bastante semellantes. Tamén lle quero preguntar a Laura, Amegrove, xusto campeón, Laura. Moito se falaba de Mugardos Amegrove, pero bueno, Amegrove o que fixo no mes de xullo, deu hai moita marxe de manobra. Xa se veu desde o principio que estaba un puntiño máis arriba, e pouco a pouco, regata, merece, xa se veu que era superior. Pois, dende logo, aí están os resultados. Estamos ver a segunda xornada, tamén, non sei, Pablo, se cambia algo, facer regata en liña ou facer contrarreloxo. En carril, por exemplo, foi unha contrarreloxo un pouco especial, digámoslo así, incluso no Teresa Herrera contrarreloxo tamén, e aí Mugardos conseguira estar por diante. Non sei como vos atopades máis cómodos. Home, máis cómodo é ter o rival ao lado e sempre vas controlando, pero contra o reloj tens que depender de ti mismo e ir marcándote os teus propios ritmos, non ter a referencia visual do... O que sí vemos polas diferenzas é que os resultados foron moito máis parellos, que, bueno, tamén é lóxico o ser modalidade contrarreloxo que as diferenzas se van a cortar. Tamén depende das calles, porque de feito onde estaba a calle 3 onte, hoxe había ali un banco de area bastante grande. Entonces, hoxe sería, eu diría, imposible facer ali a regata. Bueno, pois iso tamén modificou que se fixese contrarreloxo, e xa estamos a ver as últimas padas de cada equipo, últimas padas de Vilaxoán, de Coruxo, da Pobra, de Ares, de Mugardos e de Amegrove, no tocante á Liga, e só houbo un troco na xornada de domingo con respecto á xornada do sábado. Foi que Coruxo e a Pobra intercambiaron as súas posicións. O sábado a Pobra impúxose a Coruxo por 17 segundos, o domingo Coruxo impúxose a Pobra por tan só 3 segundos. E o que conseguiu a vitoria, aí estamos vendo a chegada de Ares, acabou terceira a 19 segundos de Amegrove, despois a chegada de Mugardos. Non sei se tiñades a tranquilidade das referencias, ademais aquí como hai moitas referencias, bueno, sempre dá un pouco máis de tranquilidade, non? A marxe de perder segundos é moito menor. Da tranquilidade, pero tamén queríamos ir a pola regata de hoxe, fixamos uns cambios para darlle regata a todo o mundo, e saleu ben a regata, xa de principio xa empezamos con 3 segundos e fomos aumentando. Pois esta foi a chegada de Amegrove, que celebraba deste xeito a vitoria na bandeira da Pobra e tamén a vitoria na Liga Galega na súa División A.
Resultados da contrarreloxo da bandeira Concello da Pobra: Amegrove 20 minutos e 24 segundos, Mugardos 8 segundos, Ares a 19, Coruxo a 32, a Pobra a 35 e Vilaxoán a 52 segundos. E para a historia queda a clasificación final da Liga Galega na súa división A. Amegrove, campeón 80 puntos, Mugardo segundo 70 puntos, Ares terceiro 65, a Pobra cuarto 48, Coruxo quinto 43, Vilaxoán sexto 32, Salgado Perillo sétimo 19 e Bueu oitavo 9 puntos. Penso que ten que ser unha persoa que sabe remar as dúas bandas ben, sin problema, que sexa moi tranquilo, moi frío nas regatas, e ao mesmo tempo que faga tamén, en certo modo, unha función de catalizador dentro do equipo, non sei se me explico, quer decir que sea unha persoa con sensibilidade especial para sentir o barco en circunstancias diferentes. Na pica gústame unha persona lixeira, a poder ser, e un tío que sea moi frío e con moito tempo. Un tío frío que non lle entre nunca a duda, sabes? A veces, aunque non sea tan ágil a hora de meter a pica e tal, si está seguro do que vai a facer, ter moito ganado. Tener plena confianza en él, en las decisiones que toma. Y pues en cuanto a características físicas, ligero, muy técnico, saber habituarse a todas las condiciones y que sepa un poco cómo él marca, que sepa lo que está pidiendo el barco y podérselo transmitir al patrón para que haya comunicación. Un remero que ten que remar as dúas bandas, ten que ser técnico polo que significa remar na proa, que bueno, é unha trainada onde sufre un poquinho máis cando hai mar. E logo, bueno, eu a mí gustame que non sea demasiado pesado, que ronde sobre os 72, 74 kilos, e despois que sea, pois, entre un 80 e un 85 de altura. Oito programas, repasamos as 8 posicións que hai dentro da traiñeira. Algúnha que teña máis mérito que outras, Pablo? Home, todas son difíciles, cada unha ten a súa... A que máis? Home, a proa é difícil, nos marcas tamén aguantar toda a regata e saber escoitar os que levas detrás, porque tamén na segunda llevas pedindo un pouquiño máis ou... Non te quedas con ninguna. La verdad que non. Laura, te quedaste con algunha? Marca, eres... Son marca, pero non vexo unha con máis mérito. Igual si con máis responsabilidade como patrón, que sabes, tens que decidir moitas cousas que eu, por exemplo, vou cada miña compañera ao lado e podemos decidir as dúas xuntas, pero o patrón vai el aí só e ten que ser moi frío. Bueno, despois veremos algo que lle pasou a un patrón da Liga CT no programa. Agora imos co que pasou na Liga Feminina, tamén nesa bandeira da Pobra, e aí Cabo da Cruz conseguiu, Laura, a 6ª vitoria da temporada. Bueno, xa dicías que non era algo agardado esta liga, ao final celebrouse por segundo ano, o ano pasado estivestes por detrás de San Bertolameu. Este ano destesmos un paso adiante, que o que pasou nese equipo de Cabo? Eu creo que sí que se deu un paso adiante, porque xa é o segundo ano que traballamos máis ou menos o mesmo equipo, e pouquiño a pouco, as que somos máis xóvenes vamos collendo. Entonces sí que se notou un paso. E tamén as de Meira do ano pasado, como se xuntaron así, este ano como que se dividiron máis en 2 equipos, entonces igual tamén baixou un pouco o nivel. Estaba mirando das 18, 19 rapazas que compoñedes o equipo, 13, 14 estades por debaixo dos 20 anos. Si, a nosa media fixámoslo un día que daba entre 19 e 20. 19, 20. Temos 6 juveniles e 2 patronas con 16 anos. Isto é unha barbaridade. Sí. Bueno, realmente, por iso, o mérito que teñen todos os equipos femininos que conseguen sacar traiñeira, sobre todo porque hai unha franxa de idade que é complicada, que é, bueno, cando hai que facer estudos universitarios, cando é complicado compatibilizar o deporte. Como levades? Pois este ano, por exemplo, me tocou como segundo bachiller, e si que o estrés notase moito.
Vexo nas que pasan agora para ese curso que están en dúbida de non sei se poderei seguir, se poderei compatibilizar os estudos, os adestramentos e todo. É unha decisión moi difícil. Sigo, estudio o que, sabes, notas, levase bastante mal. Porque a exixencia é moita. É moitísima. E a responsabilidade, estamos nun deporte de equipo e hai unha responsabilidade, de decir, se te comprometes, Hasta o final. comprométeste. Estaba mirando que con respecto ao ano pasado perderades 5 titulares, pero bueno, hai aí sabia nova, sempre hai sabia nova no equipo de Cabo. O malo de esos 5 titulares era que eran a experiencia que tiñamos, o que nos pode faltar este ano. Temos moita xuventude que aporta alegría e motivación, pero sí que nos falta un pouco de sabiduría de como afrontar todo. Bueno, Liga, faixe vos curta, está ben, reclamaríades máis equipos. Bueno, non se poden reclamar máis equipos porque son realmente os que hai, e ten moito mérito que xa xa tres equipos na auga, pero bueno, unha Liga de 4, Sí que estaría moito mellor, é unha regata máis, pero tampouco podemos pedir se en maio aínda non sabemos se vamos a quitar equipo ao mar. Nos queremos, pero tamén temos que dar para que nos podan axudar. bueno, pois dende aquí animamos, por suposto, a todos os equipos a que saian. Aí teñen esas imaxes da última proba na Pobra, bueno, unha proba, outra vez, vitoria, non sei se máis ou menos seguindo o mesmo guión que ao longo de toda a temporada. Bueno, cambiamos un pouco a forma de vela porque era unha regata moi distinta, eran 4 minutos máis de regata, entonces cambiamos o plantexamento, salir a rachar e logo intentar ir diante, así íbamos diante e intentar controlar un pouco, pero que non te podes fiar nada porque son dous equipos que se xuntaron en nada e teñen moitísimo marxe de mellora con respecto a nós, entonces nunca nos podemos fiar. Bueno, pois ao final volveu a gañar sexta vitoria para Cabo, hoxe pola tarde en Mera non temos esas imaxes, pero foi a 7ª vitoria, aínda que non era puntuable, e a clasificación final da Liga Feminina foi esta. Cabo da Cruz, 18 puntos, San Martiño, 9 puntos e Chapela, 8 puntos. E agora imos a outro acontecemento que houbo na Pobra. Ademais de regata en Liga A, en Liga Feminina tamén houbo un play-off. Imos alo co play-off, veremos se serve ou se non serve, Pablo, porque os outros anos sabíase que servía porque non baixaba ningún equipo de Liga San Miguel. Este ano precisanse, bueno, teñen que conxugarse factores, é dicir, que Mugardo suba, que haxa algunha renuncia, que se amplía a Liga porque saen máis equipos. Bueno, o play-off había que disputalo, o que sí queda esa incógnita de saber en que categoría van a estar estes equipos a vindeira temporada. Claro, xa non sabes pa que participas, pero bueno, hai que facelo, é o máis legal a hora de meter un equipo despois para subilo á Liga ou baixalo. Dende logo, o que quedou demostrado, Laura, é que Castropol ten nivel de Liga A. Foi unha sorpresa bastante grande este ano, porque ninguén sabía como iba a andar, ver que un equipo que se xuntou este ano e que poda estar na Liga é unha boa nova. Sorprendeuche Castropol, Pablo? Ou coñecías remeiros, non sei, tiñades referencias, virades do que era capaz? Xa o ano pasado xa se vía que estaban traballando ben, este ano xa deron o salto. Agora Viádelo porque coincidírades nalgúna regata preparatoria? Facían algunha, viñeran a Cabo de Cruz, aos descensos, e víase que estaban traballando ben, que de anos de non sacar trainera, a encher e ter xente en terra e todo, eso é que queres facer algo máis. Bueno, estamos a ver as imaxes, Castropol, Chapela e Perillo, Castropol segundo da División B, Chapela terceiro da División B e Perillo o penúltimo da División A. A xornada do sábado, Castropol dominou, sobre todo dominou na segunda parte da regata. Na primeira parte da regata aguantou Chapela, aguantou bastante ben, aguantaba aí máis ou menos os 3 primeiros longos a 5 segundos, pero a partir da segunda parte da regata rachouna total e absolutamente Castropol, que chegou con 16 segundos de vantaxe sobre Chapela e 25 segundos de vantaxe sobre Salgado Perillo. E como se adoita decir, Laura, quen dá primeiro
dá dúas veces, e vostedes competido en regatas deste estilo, por exemplo, clasificatorias de Euskotren, bueno, clasificatoria da Concha non é a 2 xornadas, é só unha xornada, pero, bueno, ti remaches unha Concha que tamén é a dobre xornada, iso, quen dá primeiro dá dúas veces, neste caso, Castropol deu primeiro. Sí, a ver, sempre tes eso de estou cansado un día despois, pero veuse que están en moi boa forma. Bueno, sempre preguntamos na mesa, hai ese debate, imos ver imaxes da xornada do domingo, Pablo, dúas ligas, hai xente que di que é injusto que, por exemplo, este ano Mecos e Castropol remaran en B cando podían ter nivel de A. Sempre está ese debate, non sei se o falades, se o plantexades... Claro que se fala, pero non sabes como vai estar un equipo dun ano para outro. Hai baixas, hai altas, e cada un ganase o seu puesto, ano a ano. Non é... Senón xa non estaría ben facer dúas ligas. Ti crees que a estrutura actual é a correcta? Gústache? Home, a min gústame, porque estar ganando, pero nunca estuve contra a parte de abaixo. Entonces non sei como... A min gustame ganar a mellor liga, pero non sei como é no meu caso, claro, non sei como é. Laura, no teu caso, faládelo, comentades? Non se fala moito, entre nós, como non estamos en situación, pero eu personalmente sí que penso que, como Pablo, que telo que ganar durante toda a tempada. Se te ganas o ascenso, pois ascendes, e o ano seguinte ti tes que intentar manter eso, estar aí. Se depois non eres capaz, pois... Bueno, pois ao final Castropol gaña esa posibilidade de subir, quen sabe, bueno, pois xa repetimos cales son as posibilidades, tería que subir Mugardos a Liga San Miguel, tería que haber algunha renuncia ou tería que haber algún cambio na estrutura da Liga e, no caso de haber algún cambio na estrutura da Liga, por suposto, Chapela e Perillo tamén se poderían ver beneficiadas. Perillo foi segunda na xornada do domingo, Chapela foi terceira, pero ao final, en tempos compensados, igualaron en puntos, pero en tempos Perillo non acabou de recurtar os 9 segundos que lle metera Chapela o sábado. Así que o playoff, coa vitoria de Castropol e coa deportividade entre todos os equipos, que isto tamén é moi importante e hai que subliñalo, a clasificación no playoff quedou deste xeito. Castropol 6 puntos, ten a primeira posibilidade, o primeiro dereito de ascenso, Chapela 3 puntos, segundo dereito de ascenso, e Salgado Perillo 3 puntos, tería o terceiro dereito. Ola, moi boas a todos. Hoxe, e para pechar a tempada, imos a falar da importancia dos remos, porque o tipo de remo é clave no resultado da regata. O remo é o elemento co que o remeiro consigue transmitir a súa potencia positiva a embarcación. O que sucede é que un elemento elástico que acumula enerxía durante a súa deformación e de toda esa enerxía parte vai na devolver, pero parte vai na disipar. Esta eficacia do remo depende fundamentalmente de 3 parámetros: da xeometría da pada, depende tamén da sección da cana e, sobre todo, do material. Pero vexamos hasta que punto pode afectar un tipo de remo ou outro. Temos unha curva xenérica coa que sempre traballamos de un remeiro. Este é o remeiro traballando con un remo calquera. Pero que pasa se empregamos un remo que disipa menos enerxía, que ten unhas características elásticas distintas? Para este tipo concreto de remada, significa que conseguiríamos 1 kilogramo máis de forza máxima e, ademais, desplazado no tempo 2 centésimas. Numéricamente, ao longo da regata, e tendo en conta que cambiamos o remo para 13 remeiros, ganamos 4,6 kilogramos de forza media en cada padexada. O que significa, ademais, 330 vatios, porque esta forza ademais se desplaza un pouco respecto á velocidade que vedes en laranxa. Ganamos 6,7 segundos ao final da regata. Entonces, debe quedar claro, non existe un tipo de remo universal que sexa mellor. Para cada tipo de remada, existe un tipo de remo axeitado. E é clave, porque cambiando só un parámetro, melloramos o rendemento dos 13 remeiros. Nada máis pola miña parte. Mil grazas por estar aí, espero que tivesedes disfrutado da sección, sede felices e ata a próxima.
Imos aló coa Liga San Miguel, unha Liga San Miguel onde aconteceron, bueno, esta fin de semana era a última antes do parón pola disputa da bandeira da Concha, aconteceron cousas e sobre todo unha que nos chamou moito a atención. Foi esta, a descualificación na xornada de hoxe de Tirán Pereira, da Sociedade Deportiva Tirán, por iso. Non era entrada libre, tiña que entrar polo seu carreiro e deixou a boia, a súa baliza, que é esa coa bandeira verde por estribor, e por iso foi descualificado. Pablo, bueno, unha auténtica mágoa porque ademais Tirán ia ser segunda clasificada ao final e, bueno, realmente David estaba tocado porque foi un erro. Fíxense vostedes, despois da regata, como a alegría que tiña David e sempre aí xa sabía que estaba descualificado o equipo, deuse conta do seu erro e sempre algo que doe moito. Home, claro que doe, o chaval non faría a propósito. Foi un despiste ou tal, porque ya habían de avisar antes da regata. É un fallo, cometeu calquera, pero esos fallos páganse moi caros. Bueno, hai que perdoar a David, que é un dos mellores patróns da Liga. Laura, non sei se che pasou algunha vez, dende logo. Non, pero poñerme na súa pel... Hai que dar un ánimo, un cariño. Bueno, pois, todo ánimo para David, que é un dos, repetimos, un dos mellores patróns que hai na Liga, e por ese pequeno erro, pois, perdeu a Sociedade Deportiva Tirán esa posibilidade de ser segunda clasificada na bandeira de hoxe en Ciérvena. E que é o que aconteceu? Xa aproveitamos para repasar o que pasou hoxe en Ciérvena, pois ali Hondarribia perdeu, despois de 6 xornadas, a súa condición de imbatido, porque levaba 6 vitorias de xeito consecutivo. Bueno, o primeiro, imaxes de Amegrove, Pablo, Laura, unha auténtica mágoa perder un equipo en ACT. Meira. Perdón, xa se me foi a cabeza. Meira, por suposto. Claro que é unha mágoa, pero, home, para ascender a ACT tens que contar xa con un equipo con garantías. Ter unha continuidade, saber que vas a ter por ano tamén ese equipo que poda dar o callo. Igual faltou iso, non? Tiveron un gran bloque durante 2 temporadas para buscar o ascenso e faltou a continuidade dese bloque. Claro, se che faltan aí cando teñen que estar, pois tens que renovar todo outra vez. Bueno, estas son imaxes da segunda quenda. Voulle pedir a Laura, xa que eres, non sei se dicir parte interesada, porque teu irmán rema na traiñeira de Cabo, como estades vendo dende Cabo esa pelexa, Cabo Tirán? Super bonita. Sempre hai esa tensión, pero é unha loita bonita, é unha loita amistosa. Gusta, decimos sempre pelexa entre curmáns. Pelexa entre curmáns. Aquí a vitoria foi para Tirán, aínda que, repetimos, foi descualificada por esta imaxe que vai ser unha das imaxes da xornada, e Cabo, que fixo un gran tempo, ao final foi quinta en tempos compensados. Non sei, Pablo, se che merece algunha opinión esa pelexa, esa rivalidade por ser o primeiro do remo galego? Esa rivalidade é moi boa porque sempre te empuxa a arañar eses segundos, porque aquí na CT, como te quedes 3 segundos, de quedar quinto quedas 10º. Entonces sempre está ben esa pelea. Esa competitividade que hai na Liga ACT e esa competitividade que demostrou Urdaibai na xornada de hoxe, repetimos, despois de 6 vitorias consecutivas de Hondarribia, a fin Urdaibai, ademais con certa marxe e ademais na previa da clasificatoria da bandeira da Concha, conseguiu levar a terceira bandeira da temporada. Con eses 11 segundos sobre Hondarribia, repetimos, se Tirán non tivese sido descualificada, a Sociedade Deportiva Tirán tería sido segunda nesta bandeira de Ciérvena. Aí teñen a ledicia de Hondarribia, eu creo que non era para menos, despois de levarnos nos cachetes ao longo de toda a temporada. E hoxe damos o salto do domingo ao sábado, porque o sábado a Liga CT levounos ata Bilbao, tamén regata contra reloxo, aí onde San Bertolameu, bueno, saiu en primeira posición. Tamén chego a pedir, Laura, opinión, Liga CT, ves a Hondarribia como ese equipo soñado, ese equipo tan bo? Eu creo que sí, que todo o mundo pensa en Hondarribia como un dos mellores, porque é o que eu penso, igual, o sea, a súa filosofía é que a mí me gusta, porque van traballando un bloque moitos anos, o mesmo entrenador, e agora é cando se ve os frutos, e estáse vendo que é imbatible. Pablo? Estou de acordo no que di ela, é un traballo de moitos anos, de iso confiar nota, se deixaron adestrador 13 anos e... Notase mentras vas para arriba, no momento que empeza a ir para baixo, o mellor se non é capaz de levantalo outra vez.
pero se a cousa vai ben e confiar nese método de traballo, pois todos os anos ten que funcionar. Bueno, eles tiveron, por exemplo, en 2005-2006 gañan a Liga, gañan a Concha, despois teñen un baixón, pero seguen confiando nesa mesma persoa. Tamén é complicado, iso é certo, acertar coa persoa. Tamén é moi complicado, porque ter unha persoa de tanta continuidade é moi difícil. Bueno, e aí estamos vendo Tirán e Cabo, que volveron a ter ese man a man. Non sei que pensades, a ver se nos pode dar alguna información privilexiada, Laura. Ti crees que Cabo, por exemplo, guardou algo de cara aos xoves, esta fin de semana? Non sei, que gardan todo para eles. Non houve chamadas, non houve un WhatsApp, non houve unha mensaxe. Meu irmán só me pregunta así, que tal me ves, que tal tal, así algunha opinión, pero todo gardan para eles. Pablo, ti gañaches bandeiras da Concha, gañaches unha bandeira da Concha. Gárdase algo ou xa todo o mundo coñece o que pode facer o outro? Gárdase, mas non. En teoría, cando é a bandeira de Zarauz, empezas a meter o equipo bo, e a partir de aí, se a regata esa se loche ben, xa vas sempre collendo ese equipo, pero a regatas levas outro. Non va, sempre va... É dicir, escondes. Esconder, non, vas dando descansos á xente. Hai que dosificar o equipo, hai que dosificar esforzos. E aí temos a Hondarribia que non gañou hoxe, pero onte regata contra reloxo volveu a demostrar ser o mellor equipo, vai levar con, bueno, non vou a decir co 100% de posibilidades, non ten o 100% de posibilidades, pero sí ten o 99,9% de posibilidades de levar este ano a Liga San Miguel. Hondarribia, que unha semana máis volveu a ser o dominador da Liga. Así está a Liga, 195 puntos Hondarribia, ten a 9 puntos o mellor rexistro histórico de puntuación na historia da ACT, que foi de Astillero con 204, Urdaibai 177, atopamos a Cabo de Cruz na sexta posición con 119, Tirán sétima con 115 e Pechacancelas xa rematou a Liga pros 4 últimos, Pechacancelas a Bertolameu, que descende a Liga Galega na súa División A. E xa dicíamos que esta fin de semana os equipos poden guardar algo, poden reservar algo. Por qué? Porque este xoves probablemente sexa unha das grandes citas da temporada, clasificatoria da bandeira da Concha, e aí vai haber 5 equipos galegos. Un deses equipos galegos é a Megrove. Pablo, con que ilusión, con que idea ides a esa clasificatoria? No, vamos coa idea de entrar. A ilusión, idea de entrar? Sí, a ilusión nunca se perde, sempre pode haber un cambio de evento. Eso nunca se sabe. A lógica que o que che di, polo que aconteceu na temporada, onde estivestes con Tirán, con Cabo, por exemplo. Se miras por aí, xa te ves fora. Pero se miras estes anos, hai un ano que che entra Chapela, sempre hai algunha sorpresa. Hai os 4 primeiros que entran, fijo, e despois hai 3 puestos aí que están no aire. Se lle sale boa remada ou non sale, pois podes te meter aí na... Dende logo sempre hai sorpresas. E ademais, para os equipos da Liga Galega é un premio, non? Claro, é un premio, vas con ilusión e con ganas e sempre che dá ese plus. Digamos que unha viaxe, como se vive nese vestiario de Amegrove, esta viaxe a San Sebastián? Non sei se ides ter moitos problemas a hora de facer a viaxe. Home, moi xuntos non vamos a ir, que de feito vamos a ir en varios coches porque hai xente que non pode salir incluso hasta o miércoles á noite. É dicir, ides martes, mércores... Sí. Vamos a ir repartidos, o martes xa non entrenaremos ali, xa cenar e dormir, faremos unha sesión o miércoles, unha outra sesión o jueves á mañán, para que reme ese último que é Sergio, que traballa en Asturias, e a ver que sale. Bueno, o ano pasado estivestes tamén aí, quedastes zona media. Non nos sale ben a regata, non fixemos boa regata, pero a ilusión levábamos a mesma. É a regata dos nervios ou ir sin presión? Home, hai que enterar máis nervios que non, pero... Eso depende como salgas, se lle colle la remada, como te perdas un pouco, son 10 minutos para fora e 10 para dentro. Cambia moito. Eso é... Cambia moi complicado. Bueno, pois, o ano pasado, estas son imaxes do ano pasado, a única galega que se meteu foi Cabo da Cruz. Esperemos que este ano haxa algunha galega máis meténdose nesa concha masculina. E na feminina, Laura, Chapela e Cabo. Na clasificatoria da Euskotren quedastes co posto probablemente co máis ingrato, que é o
o quinto. Que o que agardades desta clasificatoria da Concha? Crees que o equipo deu ese paso adiante? Eu creo que sí que damos un salto, porque damos moita carga este mes, e queremos, polo menos, ver unha melloría no equipo. Xa ti sempre queres pasar, queres entrar, e sempre vas con esa convicción, pero se non se pode, pois polo menos ver unha melloría no equipo, que é o que se intenta. Un equipo pouco a pouco, mellorar, xente nova. Que é o que nos podes dicir das vosas rivais? En teoría, Zumai e San Xoán están A outro nivel, Orio e Baica. A mí sorprendeume Orio este ano. Pensei que iba a estar máis abaixo Orio, máis con nós, e Ibaica máis por enriba, pero últimamente veuse que non, que Orio está máis preto das de arriba e Ibaica está un puntiño por diante, a ver se lle podemos meter o dente. Vos onde credes que podedes estar? Non sei se é un hándicap que todas elas adestren nese campo de regatas, teñan toda a semana para preparar, igual estiveron xa... Levan 15 días. Que xa estive mirando eu. Levan 15 días preparando, bueno, vos tedes que argallar, buscar situacións parecidas, non? A guiño, non sei. Nós o que temos que intentar é que sea a regata. Sabemos que son millores, entonces que elas fallen e que nós sexa o noso día. Facelo todo o mellor que poidamos. Ter un equipo tan novo, que dá? Máis presión, máis ilusión, máis... non sei. Un pouco máis de non saber estar. A esa distracción dos nervios, sí que se nota. Si tes esa veteranía, xa estive máis veces nesa regata, pois tes esa tranquilidade. A mí me pasou, o ano pasado, mi madre estaba antes da regata que non podía comigo. E iso que xa remaras o ano anterior? Pero sempre hai máis presión cando estás no teu equipo, traballando todo o ano. Bueno, pois clasificatoria da Concha e despois as 2 xornadas da Concha que veremos na Televisión de Galicia. 1, 2, 3, 4. Balle populaire de la France profonde qui fait tourner les têtes comme une vase, comme une fronde. Un produit du terroir révolutionnaire, tel une mine, une bombe, une balle populaire. Balle populaire de la France profonde qui fait tourner les têtes comme une vase, comme une fronde. Un produit du terroir révolutionnaire, tel une mine, une bombe, une balle populaire. Plein de ministère des affaires populaires, au-delà de toute frontière, plus de ghetto, plus de barrières, on l'ose. Des frères, v'là nos repères, Jacques Brel-Bond, Marley Aznavour, l'abbé Pierre, notre art populaire, musique d'ici et d'ailleurs, on en a fait un ministère pour un monde meilleur, d'influence, de sonorité différente. Esa cita na bandeira da Concha, os vindeiros 15 días moito se vai a falar de remo nesta casa e moito se vai a falar desa gran proba. Imos a despedir os nosos convidados. Primeira pregunta, Pablo, renunciades a ir ao playoff de ascenso a Liga ACT? Sí. Cal é o motivo, cal é a razón? Temos problemas para entrenar pola semana, non damos completado e non vamos con garantías para afrontar o ano seguinte. Digamos, se renunciades ahora, non tedes penalización, sen embargo, se ascendedes e despois renunciades, si tedes, creo que son 5 anos de penalización, co cal, bueno, mellor... Despois outro ano, se tes posibilidades, non... Teste que aguantar. Bueno, pois vai a ser Mugardos, nun principio, o único representante do remo galego, bueno, de todos os xeitos, a temporada exitosa, e non sei xa se mirando pro ano que ven ou aínda é moi cedo. Ainda ten que acabar, que ainda queda para a semana que ven e ojalá se outra máis. A ver que... Outras dúas máis? Non, a semana que ven ou máis outra. Ah, vale. Son dúas, quedan dúas, están contadas xa. Vale, pois grazas por estar connosco, Pablo e Laura. Bueno, desexarvos o mesmo que a Pablo e o mesmo que a todos os equipos galegos. Moita sorte para ese xoves. Moitas gracias. Bueno, non sei xa se pensando nos xoves, mirades pro futuro, se... Sí, hoxe xa falamos sobre iso, porque ademais... Xa falades dos xoves? Sí, imos ter problemas por ir algúns rapazas que teñen exámenes, incluso o adestrador. Cando viaxamos? Cando viaxades para... O martes, por a mañán, en principio. E igual, algunhas delas veñen o mércores. Bueno, pues... Por eso hai algún problemilla, xa estivemos falando hoxe. Repetimos, moita sorte tanto para Cabo como para Chapela en categoría feminina e para os 5 representantes do noso remo en categoría masculina. Aquí poñemos o punto e final a esta edición de 2015 do Enxogo Traíñas, puxémolo con 2 campións, campión da División A e campión da Liga Feminina. Eso nos queda agradecerlle a súa presenza aí, agradecerlle a todos os compañeiros,
a cámaras, realización, son, postproducción, montaxe de vídeo, redacción, bueno, a todo o mundo que fai posible a confección deste programa que estean aí e, por suposto, os remeiros, que son os que compiten. Este é un deporte amateur, é un deporte que ten moito mérito e, sobre todo, é un deporte, é un programa por e para eles. Moitas grazas, grazas Pablo, grazas Laura, grazas a todos vostedes. A vindeira temporada, seguro, estaremos aquí cunha nova edición do En Xogo de Traíñas.